Aquelas mulleres que tivemos un momento determinado da nosa vida decidir exercer o noso dereito, o dereito que temos a ser as soberanas sobre o noso propio corpo, e decidimos abortar, tivémolo que facer en circunstancias e en condicións bastante desfavorables. Estou falando de facernos kilómetros, como foi no meu caso, ao veciño Portugal, onde ali si podíamos, ter a posibilidade de abortar. Por sorte, con a loita do feminismo organizado e acompañadas polas organizacións progresistas de esquerda do noso país, conseguimos que as mulleres que viñan detrás nosa e as nenas que viñan detrás nosa tiveran as cousas máis fáciles. Agora queren volvernos nunha terrible, terrorífica, tremenda máquina do tempo, querennos volver máis atrás, querennos volver a aqueles tempos. Por iso temos que reasir e afianzarnos neste presente, pero sobre todo lanzarnos ao futuro frente a aqueles que pretenden que volvamos á exclusión e a falta de dereitos do pasado.